tido no último ano un incremento de 25% no número de alumnos. Esta tendencia non é exclusiva de Lugo. No último ano aumentou en Vigo nun 23% o número de alumnos, en Pontevedra nun 48% e en Ferrol nun 25%. Queremos tamén asinalar que na Escola Oficial de Idiomas de Monforte hai actualmente unha petición popular para introducir o ensino do portugués, que conta xa con máis de 30 preinscripcións e que ten o apoio da dirección dese centro. É unha preinscripción que continúa aberta e, por tanto, animamos a todas as persoas da zona de Lemos a que se cheguen por escolas se teñen intención de estudar portugués. O pedido que fixeron os alumnos, as persoas que queren estudar portugués en Monforte, é interesante do punto de vista das razóns que argumentan. En primeiro lugar, cuestións laborais. En segundo lugar, cuestións logístico